Os partidos da oposición do Concello de Vilagarcía rexeitan os orzamentos do 2021. As críticas van destinadas principalmente á elaboración dos mesmos. Dende María da Vila denuncian que o goberno vilagarcián non consultou co resto de partidos da corporación a elaboración dos orzamentos. A súa voceira, María de Lao, abandonou hoxe a Xunta de Voceiros ao considerala un engano. Para que nos convocan hoxe, cando mañán vamos a recibir a documentación do Pleno? Para decir que nos teñen en conta a oposición. Nos parece unha auténtica falta de respeto, non imos a participar desta entrollada, unha festa de disfraces de mal gusto. O goberno de Varela presentou os orzamentos á oposición xusto un día antes da convocatoria do Pleno. Dende Marea da Vila sinalan que os socialistas actúan de forma absolutista, evitando que os partidos da oposición analicen os orzamentos e presenten emendas. Non hai prazo, porque realmente mañá xa recibimos toda a documentación do Pleno, o Pleno se presenta, o Pleno é o vindeiro xoves, non hai marxe de facer alegacións, porque primeiro teremos que estudar a documentación e non temos marxe para facer ningún tipo de alegación. María de Lao tamén criticou que o goberno municipal convocase a xuntanza pola mañá, xa que iso impediu que partidos como Ciudadanos ou Vilagarcía en Común puidesen asistir á reunión. De feito, moitos compañeiros non puderon vir, as xuntas de voceiros normalmente son polas tardes, esta vez convocouse tarde, mal e arrastro, convocouse de mañán. Nós traballamos nesta ocasión, porque me pillan en días de entroido, puiden vir, pero moitos compañeiros traballan e non puderon asistir. Nos parece unha falta de decoro, unha falta de respeto a toda a corporación. A estas críticas sumáronse as outras formacións que si puideron asistir á Xunta, o Partido Popular e o BNG. Lucía César, a voceira dos nacionalistas, lamentou que o Partido Socialista se aproveitase da súa maioría absoluta para non consultar a elaboración dos orzamentos e os presente a última hora para evitar calquera réplica. O alcalde Vilagarcía respondeu ás críticas da oposición. Alberto Varela asegurou que a súa obriga é elaborar os orzamentos e abriu a porta ao resto de partidos a que presenten as súas propostas ao longo do resto do ano. Ao longo de todo o ano, aqueles que queran construir, aqueles que queran aportar, van a ter a oportunidade de facer e de aportar ideas. Eso sí, a obriga deste goberno municipal é presentar un documento para aprobar o orzamento municipal canto antes.